Ola, vou presentar o meu experimento que necesitamos. Auga, xabón e pimenta. Imos botar auga sobre o prato. E agora imos botar a pimenta. Agora vou poñer o dedo sobre a pimenta. E non pasa nada, porque hai unha capa invisible. E agora vou untar o dedo en xabón. E sepárase, porque a capa invisible rompeuse.